Nunha xuntanza mantida con representantes municipais, na que tamén tomou parte a policía local, os profesionais hostaleiros comprometéronse a extremar as medidas de control pertinentes, en especial a de evitar que os clientes consuman na rúa fora dos espazos habilitados para tal fin. Estos últimos fines de semana, quizá coincidiendo con lo que tenía que ser la fiesta de la Dorna, pues notamos que en determinadas zonas del Concello, sobre todo en el área de Banda Río, pues se estaba viendo una afluencia masiva de personas que en definitiva estaban ocupando la vía pública, que en muchos casos lo hacían sin las medidas de seguridad oportunas, tanto en distanciamiento como uso de mascarillas, incluso bebiendo bebidas alcohólicas, y por lo tanto el ayuntamiento, aparte de las sanciones que esta misma semana pues ya tuvo que realizar, pues tenía en mente el tomar una decisión más drástica en cuanto a lo que era el horario nocturno. Co mesmo obxectivo, os horarios de peche destes negocios veránse reducidos e a policía local, co apoio do GAEN, incrementará o control nas zonas de ocio nocturno, co ánimo de disuadir ou reducir posibles actitudes irresponsables. Fontes municipais informaron de que, no caso de que estes acordos non teñan efecto, tomaránse medidas máis contundentes para tratar de frear o risco de posibles novos brotes. Vamos a intentar un mayor presencia policial y de lo que es protección civil, esperando que con esto pues se pueda cumplir con las exigencias del ayuntamiento. Si no, lógicamente vamos a tener que tomar medidas más drásticas, sean o no pues lo que esté deseando la hostelería, ¿no?, que lo está pasando mal y que comprendemos que no quieran pues digamos medidas drásticas de cerrar todo el ocio nocturno, pero al final lo importante es la salud de la gente y si así tuviera que ser, pues será, ¿no?